Bueno, pois ben, boa tarde a todas e a todos, benvidos, moitas grazas por estardes aquí. Desde a Asociación Cultural Vagalumes queremos dar tamén o noso agradecemento ao xefe da galería por permitirnos este espazo de relación e de comunicación, cousas que en este momento pois son moito de agradecer. De primeiras, quen teñen que falar é Elvira e máis Carlos, pero eu non me resisto a dicir que temos con nós unha muller brava, Elvira Ribeiro Tobío, de Cerpozóns, Pontevedra, e Carlos Solla. Os dous do ano 71, son do mesmo nacer, do mesmo ano. Elvira, dicir todo o seu traballo, realmente pois sería moitísimo tempo que eu ocuparía, non devo facelo, é o mesmo Carlos. Pero sí dicir que Elvira xoga, e cando digo xoga é que o fai con toda a seriedade, porque Elvira xoga, pero non xoga para gañar, senón que xoga para disfrutar e xoga para realmente expresar e comunicar. E faino na interdisciplinaridade, faino desde a ficción, faino desde a poesía, faino no mundo do audiovisual, faino en complicidade, faino en proxecto, e sempre pilla o traxecto. Simplemente destacar que, entre as moitas cousas, ao mellor non é a obra máis destacable dela, pero eu penso que unha vez que está aquí connosco, pois quería destacar de Elvira que co seu traballo poético Corpos Transitivos gañou no ano 2013 o premio de poesía Avelina Valladares. Precisamente dalo a ver e dalo a saber porque é algo que nos atinxe. En canto a Carlos, pois podo dicir que profesor, é historiador, é capitán, é loitador do noso e, sobre todo, loitador do noso patrimonio natural e inmaterial. Circunscríbese como ese corazón e ese latexar do mundo en ese universo de universos nas terras de Cerdedo e velaí, entre outras cousas, o seu campo, o seu, con outras persoas, evidentemente, ese campo das Láudas, ese espazo, a nosa memoria histórica, as vítimas da represión franquista. Resumindo, historiador, poeta e escritor. Hoxe, ela máis Elvira e Carlos, un e outro, dúas persoas entrañables co traballo coa palabra como arma, coa obra como espazo de combate, ora triunfo, ora derrota, pero sempre na teimosía de construcción, coa forza, ela e máis de darnos corazóns e nos pensamentos, velos aquí connosco, e así reciben a nosa benvida e asemade o agradecemento por estar aquí. Elvira Carlos, cantas revolucións soñadas e mesmo debuxadas nos proxectos, cantos soños rotos nos traxectos, cantos mundos rotos. E ela e máis entre un e outro resulta, sempre enteiros, si, enteiros nesa dignidade. E na palabra como momento único, extraordinario e horizontal, o idioma, o pobo do galego, e cantas luces saen do que fan, cantas, e a pesar diso, por iso, cantos naufraxios, pero salvan e superan as sondaxes bravas. E volto ao comezo, ou case, e sempre facendo, e sempre amosando o que tantas e tantos non queren ver, poñendo á vista e na vista o que non se olvida doademente. Velos aí, a ela e máis militando nas súas verdades, nas nosas verdades, e botáronse e botanse a andar, e danlle camiños de esclarecer a súa obra, indo en non poucas veces por érmos e por desertos, pero facendo certezas nos camiños que debuxan e que tanto nos gustan. Elvira e Carlos traballan a toda palabra potente, a todas auténticas, activadas, e aboian coa limpeza das augas de manancial, nas claves de creatividade sen pausa e sen perder a modernidade da tradición na certa da patria lingua. Saben, como dixemos, de soños rotos, pero ela máis Elvira e Carlos,
Non queren romper ningún deles. Aínda que a realidade velaí en presente propón riscos e emendas, remedios e non poucas frustracións, desilusións, cando non traicións. Pero debe ser, e sábeno, que non están sós. Velaí así tamén, coa nosa lingua, coa man disposta, tendida, para poñernos en pé, para que nos ergamos na esencia do noso mellor ser. E por iso hoxe estamos celebrando o seu dun libro, A Grande Mortaldade. Libro que nos convoca para ver, escoitar e pensar, para ler e tomar conciencia, pois nelos sucedidos, os feitos e as cousas existen e hai que velas, miralas e así percorrer os camiños que as trazaron e que se propoñen. Neste libro notase e aprézase con afirmación, intúese que a nosa terra apreta, pero non agola, salva e non devora, resiste, pois hai moito día por alborexar. Temos de diante un libro con sustancia, substantivo, a nome propio, de orixe, a cercanía e intimidade, un libro de amor e loita, un libro do presente en fluidez e consecuencia dos bons libros do pasado. Un libro idioma, chamaría eu. Que non lea, que me discuta esta afirmación. Un libro idioma. Vexamos, pois, polo ollo desta obra, xa que as estrelecidas polas que seguía non poden sernos indiferentes. Fagámonos cómplices e sexamos cómplices. Ten a palabra Elvira Ribeiro.